4 culleradas de aceite, 3 culleradas de anís, 4 ovos, 4 culleradas de azúcar, medio vaso de leite, medio vaso de auga, limón rallado e 10 culleradas de fariña. Mezclamos todos os ingredientes. Remexemos ben todo para que nos quede unha masa así. Cando xa temos a masa lista, a poñemos nunha tixola quente para comezar a facer as filloas. Quitámola e botámoslle o azúcar. E así imos facendo ata rematar a masa. Pódese rechear co que cada un lle guste, pero eu vou facelas con nata montada.